cortar unha sandía da hortiña galega. Como non a vi de buscar, vou na papar eu toda. ¡Ostras! Miren que sandía. Miren. Isto é unha ricura. Pero esta pesa por lo menos 5 kilos. A sandía da hortiña galega. Mi madriña! Botar as más para arriba, porque a Fini de verdade que non se lle pode deixar soa, Que maravilla. Mira que se dan ben os cultivos nesa horta súa, nesa horta galega que tamén é nosa, porque nós puxemos ali o cartel e Fini está nos coidando as colleitas. Esa sandía pesa 5 kilazos, Esa sandía irá que ir a recoller, a probar, porque dende logo dá para comer todo o equipo. O que non hai na horta galega é competencia, porque é todo de nosa propiedade, mas a de Fini, por suposto que sí. Onde hai competencia é en Ribadeumia. Aí, nunha rúa, hai dous homes, Antonio e Antonio, e compiten por ter a sandía máis grande. Cuidado, Os Antonios lévanse ben. Non hai problema ningún que son veciños aí en Ribadeumia. Pero temos por unha banda Antonio Pereira. Por outro lado, Antonio Castro. Antonio Pereira fixo un pouco de mofa, permíteme Antonio, porque botou as súas sandías e naceron de atención sandías que pesaban máis de 8 kilos. A da horta galega xa se queda pequena, máis de 8 kilos. Antonio Castro quedou un pouco preocupado porque el botara as sandías e non lle nacía nin a primeira. Amiguiño, pero de repente obrouse a maxia. Comezaron a sair as sandías de Antonio Castro e mirade para aí, porque esas sandías pesaban 21 kilos. Meu Deus. Estamos con Antonio e Antonio, veciños de Sisán, que conseguistes o que? Sandía de 21 kilos. O que estamos a ver é a metade. A metade da sandía de 21 kilos. Pero, Toño, como que se consigue semellantes sandías? Como din os da televisión, con amor, con moito amor. Pero cantabas, eu algo? Sí, só los coita Rock FM. Era una sandía gorda, gorda, gorda. Mi madriña! Os Antonios das sandías, que tal levades a fama? Absolutamente, sin problema. Estamos acostumbrados á fama, xa. Oh, como se vos deu tan ben as sandías? Porque estaban aburridas de estar ali debaixo do piorno. Pero aquí que lle botastes? Pienso, é isto para que medre tanto? Agua, todos os días agua. 2 veces ao día, a mañá e a noite. E o de levantar a sandía non? No, nada, solo no plato. Cosa máis que a tía. Tremelican as pernas, Pois un tapollo así. E isto, que facer con elas? Para as campanadas de Navidad. ¡Feliz 2016! Quen é esta lei? É Deus, É a tua lei? é Deus. E as sandías onde se dan? Na miña, estas son na miña. A min estes Antonios confúndenme, E Toño, claro, para ti tes un pouco de desgusto, porque saliron as sandías, pero... Non saliron os melóns. Mira, pa aí, que melón hai aí. Parece unha pulga. Este é o melón. Comeu yo a zona toda a sandía. Pa ano boto melón solo. Chámolas ao mesmo tempo. Pero as miñas non medraban porque estaban aí á sombra. E ti cando vías que as deste Antonio saían e as túas non tiñas pique? Claro, eu regaba máis aínda. A botarlle agua todos os días porque as afogo en agua. Ainda agora, ainda reguei a mañá, eu rego a mañá a noite. Está chovendo. Pero chove fora, que as raíces están ali debaixo. Primeiro, unha sandía de 19 kilos e pico, pero houve outra de 21, Antonio. 21 gramos. Que tal está? Está boa que teñen moita agua. Eu eruto moito con ela. Por eso non me gustan, eu prefiro os melóns. Pero os melóns non saliron. Apáñate cas sandías. No, xa me teño que apañar. Tesourazo de sandías e tesourazo que tiñamos nós esta semana.